Un ano máis, a Asociación O Potiños quere contaxiar a paixón pola arte da fotografía a todos os veciños e visitantes. A entidade cultural, en colaboración co Concello, organizou unha nova edición do evento Pon unha foto na rúa, que se desenvolveu onte domingo na Praza Maior. Todos os que o desexaron foron retratados nun escenario preparado pola florería carballiñesa Arual. A roupa de época que se puido ver foi cedida pola feira a Pepa Loba. As imaxes serán entregadas aos seus propietarios unha vez sexan expostas. Aquí na rúa principal, na Praza Maior, facendo un evento que é Pon unha foto na rúa. Isto coincide co Día Mundial do Día dos Museos e todos os anos, nós xa levamos 10 edicións, facemos isto, sacar as fotografías á rúa, poñemos fotos que xa fixemos e logo facemos fotos á xente. Aproximadamente facemos sobre 200 ou 300 fotografías, das quales seleccionamos 100 que se lle regalan á xente pasado o tempo. Isto é unha actividade que somos a única asociación de Galicia que o fai. Para nós é un día de alegría porque é un día de comunicación ca xente, de un día de que a xente pois, está ao noso lado, facémoslle fotos e a xente pois, gustalle moito esta actividade, non? En torno a 10 fotógrafos da asociación foron os encargados deste traballo, procedentes de toda Galicia. A iniciativa leva 10 anos en marcha. Ao comezo a xente era máis reticente, pero agora son cada vez máis os que se animan a ser fotografados. Ademais, nesta ocasión tamén tiveron algunha sorpresa con eles. Isto organiza a Asociación Fotográfica O Potiños, que somos prácticamente 16, 18, hoxe estamos aquí, pois a mitade deles, somos de toda Galicia, prácticamente. Hai xente de Vigo, xente de Ourense, xente de Coruña, a maioría pois somos do Carballiño, que é o que facemos a actividade. Fomos tendo notas desde o principio, costaballe moito a xente pois posar e facer fotografías. Agora mesmo xa temos que casi que desestimar os modelos porque toda a xente ven e incluso pois nos cita dun ano para outro, non? Ahora mesmo pois vai habendo bastante xente, hasta as 2 da tarde que vamos estar aquí, espero que fagamos unha media de 200 fotografías e que logo a xente gustalle, pídenas e logo regalámoslas, non? É un evento, eu creo que festivo, onde poñemos a foto na rúa e polo tanto pois é moi importante. Este ano, como podedes ver detrás de min, pois acompañamos un elemento de Potiños que é Juan Martín, que nos acompaña cunha máquina minutera destas de que facían os antiguos fotógrafos e vai facendo fotos e entrega tamén inmediatamente, polo tanto, eu creo que é unha novedade e é moi interesante.